de ser un simple experimento artístico. Pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega. Ola de novo e benvidos ao Estrelados na Estratosfera, o programa para todos os abollados e abolladas como nós. De novo, a transmitir desde o Monte da Zapateira a través do 103.4 en Cuac FM. Ao meu lado, como sempre, o inigualable biólogo desta viaxe, Iván Pensato. Moi boas a todos e a todas. O primeiro, o filólogo desta viaxe, Vítor, que estivo a falar hasta ahora. Desta non temos invitado e estaremos solos. Faise un tanto raro despois destes dous últimos programas que foron bastante intensos. A verdade que sí, por tanto por intensos como por ter os invitados. Pero necesitábamos baixar un pouquiño ese ritmo con unha formación original, nos dous nada máis. Volvemos a falar da nostalgia que tanto nos gusta, que é raro. Só que desta vez nun formato, bueno, pois que nos gusta aínda máis, si cabe. Certo é, porque hoxe imos a falar de videoxogos, esa cousa que tanto nos gusta. Concretamente da época dorada, dos 80-90, recorreremos a historia do inicio dos videoxogos e as consolas, a guerra desatada entre Sega e Nintendo, Muerte. Rememoraremos os nosos xogos favoritos e algunhas curiosidades máis que, se dá tempo tamén, falaremos da actualidade, Vítor. Espero que dé tempo porque despois de informarme sobre esa batalla entre Sega e Nintendo teño unha tirria Nintendo increíble. Además, despois destes últimos precios nas últimas consolas, que, bueno, xa falaremos. Imos dándolle, se te parece. Adiante, entonces. Bueno, Vítor, pois antes de que ti empeces a contarnos a guerra entre Sega e Nintendo que tanto estudiastes e tan interesante vai a ser. Bueno, parece aquí que un erudito das consolas. Claro. Porque que hai que dicirlo que estudiei en parte por culpa túa, Sí, foi un regalo meu, non me acordo se era cumpleaños ou que era. De cumpleaños, sí. Sí, que che regalei un libro que Console Wars, non? Casi choro a cabalo. Non me acordo do autor, a verdad. Mal para mí. Pero, bueno, te lo oí mismo. O sea que... Digo Blake J. Harris. Blake J. Harris. Que ten tamén un documental. Un documental? Sí, ten un documental basado neste libro. Pois genial. Pois antes de empezar aí con cas Console Wars, vamos directamente, quería facer un pouquiño unha pequena introducción, ¿no? De como empezou todo, sí, digamos. O mundo dos videojuegos. O mundo dos videojuegos. Pois para empezar, os videojuegos primeiro empezaron entre os 50 e os 60. E non sei se sabías, pero empezaron como un método de entretenimiento pos militares. En plan, nos cuarteles militares non sabían, bueno, como darlle a xente máis entretenimiento así encerrados. Como matar o tempo. E non só a personas. Literalmente. Así que en Estados Unidos aproveitaron ese tema os ordenadores que tiñan os militares, porque eso non era accesible para todo o mundo, evidentemente, por lo menos nun principio. Fixeron varios videoxogos. Un dos máis famosos que seguro que conoces é o Pong. Sí. Que eses dous palitroques a cada lado da pantalla e unha bola. Sí, que era como un tenis, non? Pero moi básico. Juegazo, Isto foi despois deso, no 58, William Higginbotham creou o Tennis for Two, que era, bueno, basado no Pong, basicamente.
E no 62 desenvolveise Space War, que era un dos primeiros xogos xogables nun ordenador, que era, seguro que che sona tamén, Sí, un típico triángulo que vai disparando e rotando, matando asteroides, o sea, reventando asteroides. Eu son máis do Space Invaders, que Sí, eso é a posteriori. é a posteriori, pero buah, xoguén, son vello, non tanto como o xogo, pero xoguén ese xogo moitísimo. Despois destes primeiros anos, no, que é como o nacimiento dos videojuegos, por así entendelo, xa nase o que ven sendo a industria propiamente dita, non? Que é no 70. No 71 Nolan Bushnell lanzou Computer Space e no 72 fundou Atari, que Atari sí que xa lanzou para todo o mundo ese Pong, que era esas dúas Además, palitroques, vamos. creo que tamén ha de ser a primeira que nos vaya a sonar absolutamente a todos. Sí, foi a primeira gran empresa de consolas, por así decirlo, de videojuegos para o público, digamos. Sí. Claro, estos foron os primeiros éxitos, pero non en consolas, sino en recreativa, vale? Que era como se iniciara os videojuegos, non había ainda consolas de casa en ese momento. Despois, xa no propio 72 sí que naciu a primeira consola, por así decirlo, para casa, que era a Magnavox Odyssey, chamábase. Magnavox. Magnavox. E Atari, finalmente, no 77, despois destes primeiros pasitos, fai a Atari 2600, que esa sí que é, digamos, o primeiro boom, por así decirlo, de consolas en casa, non? Que fai que se empece a popularizar moitísimo o xogo na casa, basicamente. Pero no 76, dixestes? No 77 foi. 77. Bastante tempo, tardou. Sí. Despois, xa empezando nos 80, hubo unha explosión, non, dos videojuegos. Aí foi cando nas recreativas empezaron a salir o Pac-Man, os Space Invaders, que é o que distí, o Donkey Kong inicial, que é cando raptaba a Peach e Mario iba a rescatar. Que lanzaba barriles, que Mario aí ainda non se chamaba Mario. No, nin Peach Tampouco. Que de feito a Peach esa Peach suposta, moitos din agora que é en realidad a alcaldesa do Mario Odyssey, sabes? Porque o parecido que ten é brutal, non sei se viches alguna vez. No, pero bueno, a ver, Pues, tampouco vamos aquí porque a estética que tiñan os píxeles en ese momento. no, pero non polos píxeles, nos dibuxos, digamos, das carátulas, nas artes do videoxogo, a tipa sí que se lle parece bastante. Pois mira, que sepas que teño na casa unha copia desa caixa dese xogo. Pois fijaraste, porque unha tipa con vestido rojo e tal, que se parece bastante á alcaldesa do Mario Odyssey. Unha copia original, co xogo aí. Sí. Era da miña irmán. Hostia puta. Roubeño. Lo siento, Paula. Si escuitas esto, ahora es mío. Entonces, bueno, aí foi cando explotou un pouco todo. Atari, aparte de Atari, había moitísimas outros tipos de consolas, non? Que surgiran intentando tamén surfear a cresta da ola, que era a Intelivisión, a Colecovisión, etc, etc. Isto provocou un dos problemas iniciales, que era a saturación de mercado. Había demasiadas consolas distintas e unha cantidad de xogos brutal, non? Moitos deles de baixa calidad, porque non había ningún tipo de control. Clónicos, sobre todo, non? Que era un sacaba un xogo que o petaba e outro sacaba unha versión máis cutre para intentar sacar beneficio rápido. Exactamente. Ademais desto, saliron computadores personales asequibles, que como eran a Commodore 64 ou a ZX Spectrum, que además de xogar, digamos, permitiche estudiar, programar o que quixeras, non? Entonces facíos bastante máis atractivos que gastar cartos solo nunha consola, que además eran un pouco máis potentes que a consola en sí de Atari, non? Digamos. E ademais podías enchufar os mandos de Atari, o sea que estaban moi ben paridas, por se queres xogar con mando. Todo isto ven a colisión a que, claro, empezou a unha decadencia, non? Atari levou unha decadencia. Un caso moi famoso, o sea, outro dos motivos polos cales moita xente di que caeu Atari foi o tema de ET el extraterrestre. Juegazo. Que che encanta Juegazo. esta historia, Víctor. Sí, Pois no 82
a película de E.T. de Steven Spielberg foi un éxito mundial, eso recordarémoslo todos, ¿no? E se non estábamos nacidos, pois recordarémoslo igual porque foi moi sonado. Televisión española seguía poñendo nos 2000 e nos 2010 tamén seguiu poñendo ET os domingos pola tarde, así que se non a vistedes, pois é porque non vos pillou unha siesta, porque Entonces, naquela época Atari, que dominaba por completo, como contamos, o mercado dos videoxogos nese momento, viu unha oportunidade de ouro para facer un xogo basado na película. Dixo ahora comprou os dereitos, vendo a barrera e dejando moitísimos máis cartos aí, ¿no? Comprou o dereito da película de Steven Spielberg por $25 millóns naquele momento, tremendo. Que é unha pasta. E encargaron o xogo a un programador chamado Howard Scott Warshaw, que xa creara xogos moi populares como George Revenge e a adaptación a videojuego de Riders of the Lost Ark, que é a peli de Indiana Jones, que tuvera moitísimo éxito tamén nese momento. O problema que só pudo contar con 5 semanas para facer todo o xogo. Pareceme escueto, canto menos. Entonces, claro, evidentemente... Pero en que momento lle deron só 5 semanas? Por qué? Porque había que sacalo xa. Sacalo xa para as navidades do 82. Aproveitar a cresta da ola aí, sabes? É que despois falaremos de Nintendo. Están vendo onde aprendiu todo. Sí. Entonces, claro, en que resultou? Nun xogo basicamente de mierda, recordado como de mierda para moitos, non? O xogo o xogador controlaba a ET e debía recoller as partes dun teléfono para recompoñelo e chamar a túa casa, non? O de ET, mi casa, como na peli, non? A idea está bien. Pero o xogo era moi confuso, con gráficos moi simples, evidentemente, tiña 5 semanas para facelo, con gráficos moi simples e mecánicas moi frustrantes, non? Había un montón de furados, vale, e ti tiñas que ir como esquivando os furados porque se caías nos furados perdías energía, o sea, como que te tiña unha energía como puntos de vida. Sí, pero era energía, o sea, tiña como unha cantidad que ibas gastando a medida que andabas e pasaba o tempo. Tiñas que encontrar o teléfono antes de que se che gastara eso, ¿no? Vale. Entonces, por eso tiñas que esquivar os buratos porque eso facíanche perder tempo. Pero a vez, nos buratos é onde estaban as partes do teléfono. Ahora solo queda que dijas que era random os furados onde estaban. Efectivamente, era totalmente random as partes de teléfonos no que aparecían os furados, vamos. Ai. E a vez había agentes do FBI e científicos perseguíndoche, co cal era un puto coñazo. Se che pillaban os científicos levábanche como de volta a unha cárcel ou un inicio, non? E se che pillaban os do FBI quitabanche todas as partes do teléfono. Bien. Entonces era prácticamente imposible ganar, claro. E non se podía jardar a partida tampouco. No. Entonces, claro, todo bonito. De feito, si tes a suerte de que de que coincide todas as partes do teléfono, o xogo igual o podes pasar en 2 minutos e medio. Sí, pero claro, imagínate isto enfocado aos videojuegos, vale, ao principio solo a nenos prácticamente, entonces era prácticamente imposible entender estas mecánicas, quero decir. No, mas ainda que as entendas, quero dicir, non hai unha lógica detrás delas tampouco. Ningún tipo de lógica. Random todo. E pois unha cosa moi curiosa, para salir dos buratos tiñas que estirar o cuello e empezabas a volar. Claro, eso tampouco tiña punto sentido. Bueno, porque estaba a bicicleta, Elliot... Xa, pero estabas te sol, sabes? O sea, a ver. Bien. Bueno, pois despois fixo que pudo. Isto evidentemente provocou que a xente flipara, non dixera, vai a puta mierda de xogo. Atari produciu millóns de copias esperando vendelas todas, pero evidentemente foi recibido moi mal, moi criticado, e venderonse moi poucas unidades e ademais moitas que venderon foron devoltas ás tiendas, vale? E con razón. Claro, aquí surgiu un periódico no 83 dixera que en Alamogordo, en Nuevo México, que moita xente vira como unha serie de camións ir enterrar cousas, cartuchos de videoxogos e tal no desierto. No desierto, ¿no? Que era como unha especie de vertedero naquele momento. Que bueno, quero dicir, síguese facendo o tema do desierto, sí. Por exemplo, a industria da moda en Chile, non é? Sí, Atacama.
Sí, efectivamente. Que teñen ali un auténtico basurero de roupa completamente nova que vai a xente ali a mirar. Exactamente. Pero, vamos, isto quedou como, digamos, unha especie de rumor de dixeron, bueno, isto non vai ser verdad, tal. Quedou como un mito, como unha leyenda urbana. Hasta que en 2014 fixeron un documental e este mito foi corroborado que non era mito, que era realidad. Foron desenterrando e, en efecto, había un montón de cartuchos de ET, el extraterrestre, enterrados no desierto. Ni el desierto lo quiere. Ni el desierto lo quiere. E claro, isto fixo Atari intentando desfacerse do stock, por así decirlo, para intentar obtener ventajas fiscales, vale? Desfacéndose do stock físico das cousas. Exacto, sí. Entonces, este crisis, Esta efeméride. xa non sei como describir este crack, non? Pues Convertiuse nun símbolo da falta de calidad e da mala gestión da industria dos videojuegos nese momento. Porque claro, é o que diximos, non había ningún tipo de control nos xogos, calquera podía facer o xogo e meterlo na Atari, claro, facían auténtica mierda, non? Claro. Atari, bueno, hubo un colapso da industria no 83, norteamericano sobre todo, porque era neste momento, e as accións de Atari baixaron hasta un 56%, o sea, unha puta locura, vale? A ver, non é pa menos tamén. E isto conlevou unha gran crisis do mercado dos videojuegos, porque naquel momento Atari era o maior representante, non? Neses momentos. Casi te podes atrever a decir que era o único representante visible, digamos, porque despois o resto eran, sobre todo eso, facían clónicos, facían versións de xogos, ademais. Incluso aficionados, incluso. Sí, o que intentaban sacarse uns cuartos aí, aproveitando o estado guallante da situación. Neste estado da industria apareceu unha compañía que volveu a revivila. Sí. Que foi Nintendo. E aí deixoche a ti, se queres. É que a historia que Nintendo surge un pouquiño antes, eles dedicábanse a vender cartas xa moito tempo atrás. Entón xa estaban relacionados un pouquiño ca industria dos xogos. Dos xogos. Entón vos deron posteriormente o salto ao mundo dos videojuegos, que ao final pues, está... Do entretenimiento lúdico, ¿no? Digamos. Exacto. Eles fixaron con ese xogo que dixaste ti antes, que é o de Donkey Kong, que non dixamos o nombre de Mario, en ese momento era Jumpman, simplemente. Home saltador, Sí, home que salta, porque a verdad que era o que facía no xogo. Sí. Iba saltando. E bueno, o que che dixen é que eu entendo bastante o que fixo Nintendo a partir de aquí, polo que estás dicindo. Eles chegaron ao mercado completamente roto e decidiron pues, facer un esquema moi rígido, bastante frustrante para todos os que querían desarrollar software, porque, bueno, eles, en primer lugar, tiñan que darche o cartucho, eles. Ti non podías facer o cartucho ti mismo, sino que tiñas que darlle o xogo, e eles despois poñían o xogo dentro do cartucho e despois distribuíase. Entón aí xa empezaban a cobrar bastante dos royalties, digamos. Tamén limitaban o número de xogos que podía desarrollar cada compañía, porque dicían que se desarrollabas 20 xogos era imposible que foran de boa calidad todos. Claro. A verdade que moitas medidas o sea, coartando, entre comillas, a libertad, sí, aumentaban a calidad, porque eles tiñen que pasar por eles sí ou sí, non como antes, non? Exacto. Además, moitas veces eran eles mismos os que desarrollaban os xogos con como se di, desarrolladores míticos como Miyamoto. Además, Shigeru, exacto. Entonces, eles o que conseguiron con isto foi empacar un produto de calidad, con xogos de calidad, a un precio razonable, vamos a dicirlo así, e alzáronse ao monopolio. Había varias compañías, que vamos a falar sobre todo de Sega, bueno, eu vou falar sobre todo de Sega, que intentaban facerlle un pouquiño a sombra, pero claro, eles en Estados Unidos, por exemplo, tiñan un 80% do mercado, cando Sega intenta facerlle a competencia, que vamos a ver agora a historia, e en Japón máis ou menos por aí. Sí. Entonces, Sega, en estes momentos, Nintendo está ca NES, cos 8 bits, Sega xa dera os saltos 16 bits coa que sería a Mega Drive ou, bueno, en Estados Unidos chamouse a Sega Genesis. Aquí deciden contratar a unha persona que bueno, eu tomeño moito cariño lendo o libro, porque a verdad que
a partir de ahora será un referente para min, que é Tom Kalinske. Kalinske tamén ven do mundo dos xogos, pero non dos videojuegos. Ele estuvo na industria do xoguete dentro de Mattel. Ao mellor non vos sona o nombre de Tom Kalinske, pero sí que vos sona o nombre de Barbie. E se vos sona Barbie é porque Tom Kalinske a sacou da basura, porque Hostia. Barbie estaba totalmente obsoleta, xa non se vendía nin para atrás, Mattel estaba completamente desesperado e el, con unha serie de técnicas de marketing moi agresivo, que xa veremos como tamén fixo en Sega. Fixolle como un lavado de cara, non? Fixo un lavado de cara, reseteouna, empezou a vender, empezou a dicir que había que, pues, por exemplo, ahora que hai Barbie enfermera, Barbie de todo de tipo, todo tipo de profesións. pues isto é todo idea de Tom Kalinske. Fui a mente mágica del. El entra en Sega no 1990, entra en Sega concretamente na sucursal de Estados Unidos, que sería como, que se chama SOA, que sería Sega of America en inglés. El vai ter que lidiar sobre todo con SOG, que é a Sega of Japan, ainda que, bueno, supuestamente o enemigo era Nintendo. A casa madre, non? A Sí. Sega of Japan. O que pasa é que, bueno, supuestamente el vaise enfrentar a Nintendo, pero, bueno, veremos como hai un par de problemiñas. Que fai Kalinske? Bueno, el ve que en Sega of America solo hai 50 traballadores para poder levar a cabo todo o traballo. É dicir, aquí necesítase personal e, sobre todo, necesítase talento. El ten moitísimos contactos, entonces empeza a tirar de agenda, contrata a auténticos genios do marketing como Al Nielsen, que, bueno, este tío, a verdad que fixo varias campañas, quero dicir, non son o seu nombre, pero todos vimos algo que produciu el en algún momento, aseguro. Personas como Van Burskik, unha organizadora que sería vital para ciertos proxectos, Paul Rieux ou Toyoda, que, bueno, Toyoda máis ben é unha imposición de Sega of Japan, pero, bueno, digamos que ten a aprobación de Tom Kalinske porque dentro do que cabe, pois, ten certo criterio. O que fixo Kalinske foi chegar e dicir, vale, que ten Nintendo que non temos nós? Nintendo ten a Mario. Todo o mundo conoce a Mario e nós non temos a nadie. Así que dixo, unha figura representativa, non? un personaje que se asocia á marca e que un tire polo outro. Digamos que Super Mario vai a tirar de Nintendo, pero Nintendo tamén tira de Super Mario, e ambos apoiándose poden chegar moito máis lexos. Sega non tiña nada, así que dixo, vamos a ter que crear un personaje. A maneira de crear ese personaje é na sede de Japón, lanza un concurso para que a xente dibuje ou presente algún tipo de esbozo do que podría ser un personaje para un xogo. O que gana é un puercoespín azul, que todos conocemos como Sonic. É un dato curioso que a mí rachoume a vida, que non se sabe moito, ni tampouco Tom Kalinske o supo no seu momento, pero uns anos despós quen dibujou, que era un empleado de Sega, que tampouco non era un creativo ni nada, era creo que un mozo de almacén ou algo así, non te creas que fora tal. Dixolle, eu non creei nada, se te fijas, se tapas a parte de arriba de Sonic, o que ven sendo o pelo e tal, e miras só a cara, parece Mickey Mouse, non? É Mickey Mouse. Sí. É Mickey Mouse tal cual, de verdad, non é nada. Entón, o que fan é, vale, pois, unha vez que teñen a este personaje, chaman a un desarrollador de xogos que é Yuji Naka, non sei se cho sona a ti. Sóname un pouco, sí. Bueno, este tío foi o creador de Sonic 1, Sonic 2 e Sonic 3, entre outras Por cousas. eso me sona despois. Pero, vamos, foi un crack e conseguiu tal. Cando conseguiron desarrollar o Sonic, o que dixo Kalinske é, vale, pois agora vamos a reventar con todo. E basicamente colleu e dixo, sen que é o noso mellor xogo, pero este xogo vai a ter que asociarse a Mega Drive e vamos a ter que vender a consola e o xogo todo nun. E xa en os de Japón, pareceme un pouco demasiado, porque estamos vendendo o noso valor maior, Claro. a precio de saldo ao final. E dixo, non só eso, vamos a facelo máis aínda. Vamos a baixarlle o precio á consola, además. O que fixo foi poñer a Mega Drive co Sonic a $149.
Algo que, bueno, Nintendo volveríase loco un par de anos, un ano despois ou dous, creo que foi no 92 cando sacan a Super Nintendo, e volveronse locos porque o precio da Super Nintendo creo que iba a ser como de $170 sin o Mario, e tuveron que baixalo a 150 e poñerlle o Mario, porque é que se non era imposible facelle frente. Subiu a inversión en marketing unha auténtica locura, entre outras cousas para contratar a Al Nielsen e a todos estes, e fixo cunha serie de anuncios que, bueno, si nadie viu, quero dicir, si non vistedes algún anuncio de Sega, por favor, buscado en YouTube. Hai un anuncio da Game Boy deles, que non me acordo como se chamaba. Sí, non me acordo tampouco. É que, joder, sabendo as cosas... Esa non foi moi conocida, pero bueno, sí. Pero, bueno, pues esa consola, a consola a Gear ou algo así. A Game Gear. A consola portátil de Sega, que era máis potente que a Game Boy, porque a Game Boy non tiña color, por exemplo, e a Game Gear sí. Pois hai un anuncio no que directamente un tipo, que además despois faríase un actor bastante conocido, está xogando con unha Game Boy e para ver os colores colle unha pedra, pégase con ela na cabeza e entón empeza a ver os colores e como anuncio non tes por que mutilarte ou tal para poder ver colores, non tes que pegarte para poder ver colores. Compra unha Game Gear, quero dicir, é totalmente unha locura. Loquísimo. Hai anuncios completamente locos. Hai moitísimos anuncios que é rollo, se queres ser un chaval aí tal, macarrero, compra unha Sega, non? Isto é pa nenos, joder. Porque Sega o que fixo, sobre todo, foi... Perdón cos tacos. Moi ben tirado eso. Porque Sega o que fixo foi dicir Nintendo é para nenos. Si queres subir de nivel, porque además foi o seu eslogan, bienvenidos al siguiente nivel, si queres subir de nivel, si queres ser más, molar más e conseguir un nivel máis alto, teste que pasar a Sega. O seu, digamos, o seu espírito era chegar a adolescentes a jóvenes adultos con máis poder adquisitivo e tamén que ao final máis macarrillas, son máis macarrillas, pero que sobre todo é que onde se fijan os nenos. Eso che iba a dicir, con esa estrategia o que iban provocar tamén é que os nenos sempre queren ser máis grandes, que fijas nos adultos, queren molar máis. É que por eso dijo que Tom Kalinske e Al Nielsen conseguiron todo en este sentido, a nivel marketing, porque además colleron e dixeron non nos conoce nin o tato, que podemos facer? E colleron, xunto con Bambursky, que dixen que era unha muller que foi importantísima a hora de organizar os eventos, lograron levar a Mega Drive con Sonic por todo os Estados Unidos facendo paradas en centros comerciales. Entón a xente podía xogar o xogo e despois facíaselle unha encuesta e dixíaselle que preferes? Que mola justo che isto? Que compárao con Mario, además, é que estes tíos foron directos sin máis. Además, xa meténdonos no gameplay, xa non só no marketing, ti no Mario non me vou meter en que é máis divertido. A min gusta máis Mario, vale? Parece o mellor xogo. Pero ti xogas a Sonic é como vai a tope todo, sabes? Que cojones está pasando aquí? É o que che iba a dicir. Eu acórdome de que eu non tuve unha Sega, pero tiña un colega que sí que a tiña. Eu estaba acostumbrado a xogar ao Mario, que bueno, sobre todo o danés, o dos 8 bits. O Super Mario Bros. Sí. E cando xogabas a Sonic era unha locura, porque era todo frenético. Era moi frenético, e non sabías nin a que mirar nin nada. Además, tiña unha estética que chamaba moito a atención, atrapábache. Despois, o que diste, podemos falar da calidad do xogo, de si era mellor, si era peor, tal. Eu tamén, a verdad que xoguei máis ao Mario visitei de novo fai pouco o Sonic e non me atrapa, pero conseguía ese efecto. Como correr ir a tope. Pero conseguía o efecto, quero dicir, atrapábache en ese sentido. Bueno, en estes momentos, despois de todo isto, bueno, cando sacan o Sonic 2, que o sacan con unha campaña de marketing increíble, é un dos primeiros xogos que iba a dicir que saliu a nivel mundial en todas partes. Pero, bueno, Sega o Japón non o fixo así, porque tiña que levar a contraria, pero, bueno, xa vos falo ahora un pouquiño dentro dun momento que pasou con eles. Con todo isto, Sega consigue que a Mega Drive un 54% do mercado de Estados Unidos. O sea, conseguiron mitad. Un poquinho máis. Algo máis. O suficiente para dicir, estamos por encima de vos. Con todo, Nintendo non fai nada.
non fixo absolutamente nada. E cando lle preguntan varios directivos aí o manda más de Nintendo, En plan, isto non vos preocupa? el dixolle, tempo. Nós vamos a sacar as nosas cousas con calidad. Como dicía meu pai, xa caerán, non? E xa caerán. E é o que fixo. A Super Nintendo superou a Mega Drive. O Super Nintendo foi un consolón, Sí, basicamente. e conseguiu, además, de varias maneiras, porque non só é que, además, tamén a nivel marketing conseguiron dicir que tiña pezas que facían certas cousas, e a verdad que se vían reflejadas nos xogos. Era moi fácil identificalo. Entonces o público acabou volvendo a Nintendo por ese motivo. E non só por eso, é que además Nintendo, coa súa paciencia e o seu bo facer, revitalizaron os 16 bits cando estaban a punto de morrer co Donkey Kong, que ainda che dixen O Country. que foi Rare, conseguiron contratar a Rare para que fixera xogos solo para eles, e fixeron o Donkey Kong Country cando todo Dios estaba saltando do barco dos 16 bits. Eles dixeron, aquí quedan 2 ou 3 anos máis. Sí, exprimiron a tope. Con títulos de moita calidade. De moitísima calidade. Había RPGs increíbles, o sea, o Chrono Trigger, os Final Fantasy saliron aí os primeiros. Creo que no Mega Drive non salían. Non saíron. No. Exacto. E non só é que sacaran títulos de calidade, é que se deron tempo para desarrollar o que sería o Ultra 64, que nós conoceríamoslo como Nintendo 64. E saltáronse unha generación, que sería a dos 32 bits, pero fixeronlo cun plan ben desarrollado. Porque xa estaban mirando a siguiente. Claro. Eles dixeron, vamos a sacar unha Super Nintendo moi potente, vamos a sacarlle todo o jugo, e unha vez que lle saquemos todo o jugo a eso, cando menos o esperen, pam, Nintendo 64. Vamos a ir ca Nintendo 64. Que bueno, tería que enfrentarse a un enorme por ese momento, que sería a PSX e a PS1. Sí, a Sony, ¿no? Que sería Sony. Pero bueno, Sony vamos a introducir ahora, porque aquí ven o meollo. Sega non cae porque teña malos xogos ou porque Nintendo se levante. Sega cae por o seu propio peso, como dixo Nintendo. Como esperaba Nintendo que fixera. O enemigo estaba na casa, e foi Sega de Japón quen tirou con todo. Kalinske empeza a verse, digamos, solo. Perde bastantes personas moi importantes para él. O primeiro deles foi Al Nielsen, que repetín o seu nombre varias veces, porque sube na escala de Sega, intenta coordinar todo o marketing a nivel mundial, acaba queimado, largas, basicamente. Despois hai varias personas que marchan porque, bueno, non se lles pode subir o sueldo porque a Sega de Japón di que non se pode. Son moi férreos, digamos. Bueno, digamos que Sony tiña pasta e quería entrar por todo alto, así que entrou por todo alto e levouse a medio staff de Sega e parte tamén do de Nintendo, hai que dicilo. Despois, bueno, hai unha serie de problemáticas con Sega de Japón, que é que basicamente eles tiñan envidia de que en Japón nunca alcanzaron as cifras que se alcanzou en Estados Unidos. Eles sempre estuveron á sombra de Nintendo con 20-30% de mercado como moito nos mellores momentos. En vez de copiar as cousas que se facían ben en Estados Unidos... No, nunca copiaron nada. Eles trazaron o seu ritmo e punto. Bueno, pasa moito iso en Japón, non? Vamos facelo a miña maneira, se non é a miña maneira, pois a tomar por culo, pero vai ser a miña maneira. É que hai unha palabra que se repite durante o libro, que é racismo, directamente. Que é que os japoneses din en moitas ocasións que os europeos e americanos non poden facer xogos. Que solo eles poden facer xogos. Que estaban equivocados, como podemos comprobar. Obviamente, pero bueno, todo é así, é o que sí. Hai que aprender, en todas partes hai de todo. A historia que Sega de Japón ve que Kalinske se queda solo e di, é o momento, e collen e dinlle, ahora vas a facer todo o que nós diximos. E aquí veñen os grandes hits. E veñen as hostias, non? Aquí ven o descalabro absoluto. A Sega Saturn, que vai ser de 32 bits. Sí, un consolón que non tiña Nintendo, claro. Que iba a ser un consolón, tiña que ser un consolón. Porque, sí, foi un consolón. Bueno, vamos a dicir que hai aquí unha serie de problemáticas, porque a Saturn funcionou con chips Hitachi, pero estes eran moi caros e tiñan
unha arquitectura moi complicada, digamos, a hora de desarrollar software. Entón, os creadores de xogos non querían meterse aí. Dixían, Claro. por que me vou a meter aí se teño a PSX, se teño a Nintendo, que me poñen máis facilidades. Imagínate, se Nintendo poña máis facilidades. Claro. Kalinske intenta solucionar este problema levando a dúas empresas que lles podan axudar a abaratar os costes e a mellorar esa arquitectura, que son Sony, que de aí saliría a Sega CD, que nos vas a falar ti dentro un momentinho. Exacto. Tiña chips máis baratos, Sony, e melloraban a potencia da consola. Japón di, no, porque o leva Kalinske, única e exclusivamente. Claro. Entón Kalinske dille, vale, teño outro, Silicon Graphics. Silicon Graphics ten mellores chips aínda e incluso máis baratos. Vale. Japón di, no. Tampouco. Hitachi é japonés e vamos a ir con Japón é o mejor. Exacto. O que lle dá a cambio a Kalinske por esas ofertas é a 32X, que é supuestamente unha maneira de transformar a túa Mega Drive en unha consola de 32 bits. Sí. Que foi un auténtico desastre. Sí, que era meténdolle aí unhas cousas encima, unhas sí. gilipolleces. Kalinske dille que eso é imposible de vendelo porque é moi caro. Sí. E a xente vai a decir por que pouco práctico. Además que si sacas a Saturn por un pouco máis podo comprar esa consola, porque para que coño vou facer eso? Exacto, non ten sentido. Ou eso ou directamente comprar unha consola de Nintendo. Exacto. Ou pasarme a competencia e punto. Bueno, pois pasa o que ten que pasar, non? Basicamente, Kalinske non é capaz de vender o 32X, tampouco se consigue vender a Sega Saturn, ainda que o motivo de non poder vender a Sega Saturn é única e exclusivamente económico. Sí. O precio da Sega Saturn era moi cara. Vale $399 sin xogo. Claro, un locuro. E, solo para acabar aquí a miña intervención, vou acabar con un dos discursos de marketing que máis me gusta da historia. Que é un dos antigos empleados de Sega, un dos alumnos aventajados de Kalinske, que a ver si encontro aquí o nombre, porque non me acordo. Perdonade. Pois non me acordo, despois si eso paso. Básicamente salo a estrado a falar en nombre de Sony, solo di unhas palabras que é $299 e baixase. Claro, xa dan por feito de que vai ser moitísimo máis barato. Non necesitaba máis. E aí Kalinske gírase aos últimos empleados que tiña ao seu alrededor e dixolle, mierda. Cagámola. A palabra foi mierda directamente. Xa estamos muertos. Pois, podes repetirme, porfa, o sea, a Sega CD nesa secuencia que ti falaches, onde estaría? A Sega CD sale... A Sega CD foi un intento de Sony e Sega de facer unha máquina, unha consola xuntos, e saliría, pois, non estou seguro, un ano antes da Saturn ou así. O sea, foi unha consola intermedia totalmente fallida tamén. É que non chegou a ser unha consola fallida, digamos, foi un intento de consola fallida. Foi unha Mega Drive porque tiña CDs, punto. A historia é que Sony quería entrar no mercado das consolas, non tiña experiencia. Entonces, como non tiña experiencia, dixo, pois arrímome a Nintendo e intento facelo. Nintendo ao final dixolle que non. Entonces, pois pasou ao segundo en cuestión, que era Sega. A Sega en principio dixolle sí. Empezaron a desarrollar algo, que foi a Sega CD. Pero no medio do camiño, os de Sega de Japón dixeron, non nos gusta isto, adiós con todo. E tiraron con todo. Cando xa estaba no mercado. Que despois a posteriori sería as bases para facer a puta PlayStation. Básicamente. De aí sacaron os conocimientos básicos para sacar a PlayStation adiante. E eso, bueno, sobre todo o que fixo ver a Sony é que necesitaban un desarrollador de hardware que eles non o tiñan. Foi cando, bueno, compraron unha empresa que ten un Pignoise ou Pigmanoise ou algo así, que o compraron por unha barbaridade de cartos, pero a eles saliulle redondo porque ao final sacaron a PSX. Interesante. Pois a colisión de todo isto, eu quería falar dun videojuego que a mí marcoume moitísimo. O sea, non o xoguei, pero Cicatrices de cando eu seguía un tío que se chamaba Angry Video Game Nerd, recomendado para todos, nos 2000s tardíos, cando YouTube non era mainstream, non había monetización ni nada de nada. Ese tío que facía era xogar a videoxogos retro
e gravar videoxogos que normalmente eran unha puta mierda, vale? A verdade é que xogaba bastantes xogos pero que moi malos, E cajándose en todo, vale? Claro, moitos destes xogos, como dixíamos, non tiñan control de calidad ni nada desto. Os máis antigos xa nada, os da Atari. E depois os posteriores, aínda que tuveran control de calidad, moitos eran infumables, vamos. E sobre todo a dificultad. A dificultad era moi moi elevada. Porque o Ninja Gaiden, se non o xogastes nunca, xogadeo. Entonces, Pero con paciencia. outra parte desto que ti falaches tamén é o tema de para nenos, para maiores. Esa foi unha das polémicas que empezou ao principio cos videojuegos, porque como dixemos, os videojuegos estaban pensados para nenos. Sí. O sea, Sí. a sociedade entendíos para Sí. nenos 100%. Pero claro, para min, como todo arte, porque para min son un arte tamén, como se fora pois a fotografía, Sí, o cine. ou o cine, vale? É un arte que che leva, ten unha cousa máis, porque ti interactúas continuamente, podes facer o que queres, entre comillas, podes vivir. A mí pareceme que te metes moi adentro, ¿no? Moitas veces. Isto é opinión personal, vale? Que hai xogos que te atrapan. Sí, sí. Según que momento da túa vida Porque poden te atrapar Ti moitísimo. moitas veces nunha película, pode facer que estes dentro, pero eu non consigo olvidar que son un espectador, aínda que este moi dentro, pero eu non estou colaborando con eles. É un problema millennial tamén, cuidado. Pode ser. Entonces, no medio de todo isto, hai un videojuego que saíra para Sega CD que se chamaba Night Trap, vale? E vamos contar esta historia porque a partir dese xogo é do Mortal Kombat, que o Mortal Kombat cando saliu Sí. foi unha locura porque claro, era moi moi heavy, Además que moi sanguinario. demostran Mortal Kombat ten o tema de que demostran moito a diferencia entre Nintendo e a Sega, porque Sega sacou uno co rojo da sangre e Nintendo cambiou uno por sudor Claro, para mitigar o golpe. pero aínda así, claro, nun fatality de Mortal Kombat Sí. arrancabas a cabeza, arrancabas a columna, movías Sí. así, o sea, eran locuras. Pero bueno, o que íbamos, hubo un ano, no 91, 92, Sí. saliu un xogo para Sega CD que era Night Trap, vale? E a historia de Night Trap, isto xurgiu ao principio xa nos anos 80, vale? Sí. Como parte dun proxecto que se chamaba NEMO, que era un acrónimo de Never Ever Mention Outside, que nunca o mencionedes fora de aquí, vale? Desenvolvido por Tom Sito e apoiado por Hasbro, que conoceredes Hasbro todos. Sí. Este sistema pretendía combinar xogos interactivos con vídeo en movimiento completo, o que se chamaba FMV, vale? Utilizando cintas VHS en lugar de cartuchos. Esa era a idea. O objetivo era ofrecer unha experiencia moito máis inmersiva, permitindo aos xogadores interactuar con vídeos pregrabados, vale? No 86 o equipo desenvolveu varios prototipos, un deles era Scene of the Crime, un xogo de misterio interactivo, e outras cousas. Entonces, a partir dese dixeron, vamos a intentar un xogo máis ambicioso que vai ser Night Trap, vale? Entonces, empezouse a rodar as escenas por xogo en diciembro de 86. Ollo, nos estudios de Rhode Island, e contou coa participación da actriz Dana Plato, conocida pola serie de televisión Different Strokes, moi conocida en Estados Unidos, vale? A pesar do progreso que fixeron, Hasbro cancelou o proxecto no 89, vale? A tan solo 2 meses do lanzamiento previsto. Entón dixo, isto non vai salir ben. Supérame. Sí. Era moi caro o sistema en competencia cas NES, por exemplo, evidentemente. Entón cancelaron todo. Entón Tom Sito adquiriu os dereitos dos xogos e almacenou todo o material nun almacén de Rhode Island, vale? En no 91 fundou a empresa Digital Pictures, vale? Con outros membros do equipo digital que fixeran estes xogos. Ca chegada do formato CD-ROM, que ofrecía máis capacidade aínda, que abarataba costes. Que abarataba costes, viron a oportunidade perfecta para revivir este tipo de xogos, ¿no? E adaptaron Night Trap para a consola Sega CD, aproveitando as capacidades multimedia, ¿no? Entonces, en que consiste este xogo, ¿no? A que ven todo isto? Sí, por favor. Pois Night Trap vai dúas rapazas que están nunha mansión duns ricachóns que eran o matrimonio Martin,
porque foron invitadas para pasar un fin de semana ali para que cuiden da mansión, vale? Vale. A personaxe principal que estaba entre estas rapazas, que se chamaba Kelly, interpretada por Dana Plato, vale? É en realidad unha agente encubierta do equipo SCAT, que é Special Control Attack Team, vale? Enviada para investigar desaparicións previas nesa mansión sin que a descubran, vale? A familia Martin finge ser amable e acolledora, pero na realidad son vampiretes, non me preguntes por qué, que están colaborando cuns... Pregúntaste mal. Non é por qué, é por que no. Por que no? Que están colaborando cunha especie de vampiros menores, vale? Que traballan para eles, que son os Ogres, escrito Augers, que é literalmente taladradora. Bien. Vale. Todo está sonando tan ben. O berbiquí, non sei que é exactamente, pero é como algo punzante, vale? Estes vampiros o que intentan é capturar as rapazas para chuparlle o sangre, vale? Bien. Pero non son vampiros normales. E agora vas a ver por qué. Vale. Inicialmente o argumento centrábase o que pensaban, non? O principio vamos a facer que un grupo de ladróns ninjas intentan roubar a fortuna da mansión. Bien. Pero Hasbro estaba moi preocupada porque dicía, isto vai ser moi heavy, non? Porque vai ser violencia que pode ser reproducida por nenos. Sabes? A ver, en varios momentos da túa descripción entendín por que se retrasou. Porque dixeron, isto... No, pero isto foi antes desta decisión. Ajá. A decisión, o sea, o que pensaban inicialmente é vamos meter ninjas. Bien. Claro, pero os ninjas son demasiado agresivos, son tíos... Porque os vampiros no. No, espera. Os tíos son super agresivos, ¿no? Digamos. Vale. Rápidos, Sí. poden cortar a puta cabeza con unha katana, non? E dixeron, no, isto é demasiado. Entonces vamos a facer unha serie de cambios para que sea menos violento. E puxeron vampiros. Entonces fixeron vampiros, que eran os ogres estos, non? Problema, que Sí. os vampiros tamén, claro, pode ser algo Violento. Claro. Entonces dixeron, claro, se che morden no cuello, chupanche sangre e tal, non podemos facer eso. Non podemos facer eso, tal. Entonces dixemos, vale, vamos a facer os lentos, que eran os ogres estes, vale? Entonces, o rollo é, os Martins son vampiros de verdad, potentes, pero os seus secuaces, que son os ogres estes, son como vampiros de media tinta. Sí. Son medio mecánicos, entonces van moi lento e móvense toscamente, vale? Vale. E non teñen dentes nin boca para chupar sangre. Ah. Entonces a única maneira que teñen de chupar sangre é unha especie de dispositivo, vale? Ah, ahora entendo o berbiquí. Que é como unha especie de rifle que acaba nun aro así, Ah, que vale. atrapa Sí, os cuellos, vale? Como dos os das protectoras de animales. Algo parecido, Pos cans. pero totalmente metálico. E tal, e despois ten como unha especie de cousa punzante que che atravesa o cuello e che chupa sangre, vale? Ok. Entonces, todos estes esfuerzos para facer que un puto vampiro, outro taco, perdón, cuac, non che mordera o cuello, acabaron facendo quizás máis bizarro e peor para mí, sabes? Porque as imágenes era que, claro, que viñen unha serie de tíos chungos vestidos de negro con unha especie de dispositivo que che enganchaba o cuello, che taladraba e che succionaba. Claro. Que era peor que un tío che morda o cuello e che chupa sangre directamente. É que tamén, a boca, sabes? Tamén estaba pensando ahora, jove, non era tan difícil o mellor, pois, en vez de significar e poñer en primer plano o que ven sendo morder, poñelo como desde atrás do que ven sendo vampiro, entonces pois non ves nada, sabes? Claro, pero si é moi violento, dixeron, vamos a facelo así, que acabou sendo para mí quizás máis violento. Entonces, o rollo deste xogo é que a historia se desenvolve en tempo real e tal, non? E, porque non, como dis ti, na casa os Martin tiñan un sistema de seguridade que consistía en varios tipos de trampas dispuestas para supuestamente coller as rapazas, non? Pero este sistema é hackeado polos Fuerzas Especiales SCAT e vai nos usar no seu beneficio. Claro. E aí é cando che poñen a ti como o tío que controla as cámaras e as trampas, non, digamos. Vale. Para intentar jorobar os vampiretes estes e salvar as chavalas. Claro. Entonces, vaise desenvolvendo a historia en tempo real e tens que ir cambiando as cámaras para observar todo o que coño está pasando, vale? Vale.
é moi complicado, porque mentre ti estás vendo unha cámara, a xente sigue pasando cousas. Siguen pasando cousas nosotros. Eres un segurita, básicamente. Exactamente, sí. Que tamén te podes preguntar, por que demonios os CAT non vai directamente a salvar as chavalas e usa hackear, sabes? Porque non habría xogo. Claro. E claro, isto era moi difícil de sincronizar, vale, todo o que está pasando a vez e ti mirar unha cousa xusto, se non estás mirando outra habitación, vale, perder, provocaba que moitas veces perderas, sabes? Porque te perdías cousas. Además, ti para encender as trampas necesitabas un código de colores, vale? Ti ponte que o código para darlle o botón era o verde no principio, pero o código iba cambiando a medida que pasaba o xogo, e a única maneira de sabelo era cachar os Martin, por exemplo, falando cos secuaces, dicindo que cambiaran o código a tal. Tiñas que facer de espía tamén aí. Claro, pero estabas espiando moitas cousas. Se xusto non tiñas a cámara no sitio onde dicían que cambiaban, xa che jodías, vale? Complicaron demasiado o asunto, básicamente. Entonces, claro, a xente quedou, houve moitísima polémica porque claro, moitas escenas cando atrapaban as chicas, eran, bueno, chicas en camisón, picardías ou cousas así, vale? Chicas guapas, evidentemente, e veñen uns tíos de negro super chungos, moi seriebe, vale? O sea, era como moi peli seriebe. Colléndoas e meténdolles ese dispositivo para chuparlle sangre, vale? Entonces, a ver, hubo o sea, non se vía nada super grave, vale? Ni sangre en sí, ni nada, pero... Sabes que é o peor? Era moi extraño, vale? Que Sega, nunha das súas arriesgadas propuestas de marketing, presentaron este xogo, que a Sega CD, claro, nunha calle concurrida, nun pantallón destes en plan Central Park, imaginadevos Central Park non, que ia un parque. Imaginadevos un cruce de calles que teña un pantallón no medio e que pase moita xente por ali. E estaban puxeron a Sega CD con ese xogo. E a xente estaba vendo esas imágenes en directo ali, por primeira vez. Aí foi cando Olafsson, o que levaba o tema de Sony, se lle acercou a Tom Kalinske e dixolle creo que non vamos a ir para adiante. Creo que nos pasamos, non? Non lle dixo polo xogo, O xogo, vamos, Kalinske estaba a muerte co xogo. Pero porque che van a cortar as alas? No, dixo porque Sony, claro, Sony vía que eso que era demasiado e que non querían coller ese camiño. Pero Kalinske, que de algún modo Sega saliu bastante ben parado de esa presentación porque tiñan auténticos genios da escritura por detrás. Pois todo isto mezclado con Mortal Kombat, ¿no? Digamos, claro. Levou en 93 Estados Unidos este xogo xunto a Mortal Kombat chegou ao Senado. Abriron unha investigación sobre os contenidos violentos e inapropiados de videoxogos. Realmente Night Trap, bueno, os senadores alejaban que claro, nese xogo que está promovendo é unha conduta violenta contra as mulleres e tal. Cando era o contrario, o sea, no xogo que intentaba ser a salvar as chavalas, evidentemente. Eles evidentemente non xogaron o xogo en profundidade, solo viron escenas soltas e alejaban este tipo de cousas. A ver, que quería apuntar unha cousa. Unha cousinha, si ben a verdad que isto levou a facer o sistema de SRB que ainda está hoxe en día de clasificación dos xogos por contenidos. Eso que te iba a decir, porque Nintendo sacou o Mortal Kombat sin sangre, con sudor. Claro. Pero Sega adiantárase antes, bastante además, un ano ou incluso máis, sacando unha clasificación propia para categorizar si podías jugar, si tiñas máis de 13 anos, quero dicir, era unha categorización máis escueta, máis simplista, pero foi o que argumentaron durante ese juicio público que se levou ao Senado. Nintendo dicía que eles que facían a través de capar os xogos de algún modo na violencia. A censura, basicamente. Claro. A Sega dicía, no, pero é que nos estamos avisando de que isto non pode lelo, ou bueno, como as películas, isto non pode acceder todo o mundo. Claro, non pode acceder todo o mundo a isto. Ao final, Sega saliu medianamente ben parado, Nintendo saliu totalmente ben parado dese juicio, pero Sega saliu medianamente ben parado gracias a que eles xa tiñan unha clasificación anterior. Unha clasificación previa. É máis, cando Kalinske marcha de Sega, que non o dixen antes, pero obviamente cando saliu tal,
acabou marchando. Os de Nintendo mandaron unha carta dixéndolle gracias tamén porque gracias a ti impulsouse o que é agora o PEGI 18, que din sempre así nos anuncios e todo eso. Pues, sí, en Estados Unidos é o sistema SRB, aquí en Europa é o PEGI, pero vamos, é o mismo. É como ironía final a esa cousa, a ese apunte que dis ti, evidentemente Night Trap retiraron das tiendas, isto era usado para atacar a Sega, como ti dixías, aínda que fora creado inicialmente para Hasbro, non era cousa de Sega, vale? Nintendo tamén colaborou na crítica, pero obviamente que o sepas, Night Trap foi relanzado polo 25 aniversario porque convertiuse nun xogo icónico despois de todo isto. Claro. E non era, vale, se o vedes hoxe en día non era tan grave, vale? Non era unha cousa de locos. Sí, pero estaba nunha época na que os videojuegos viñan de ser completamente de nenos, estaban evolucionando a ser algo máis. Pois polo 25 aniversario foi relanzado en Nintendo Switch, non sei se o sabías. Non me sorprende, a verdad, porque Nintendo onde ve negocio e tal. Bueno, quédanos pouco tempo. Sí. Quédanos un minutiño. Algúns apuntes. Non falamos de Rob, que me parece un tema moi interesante. A verdade que sí, podemos falar noutra ocasión. Sí, quizás temos que facer un episodio solo de cachivaches que se sacaron en esa época. Totalmente. Locos para os videojuegos que son increíbles. E despois falar da actualidade do videojuego, que creo que cos ten moita precios chicha que cortar, a verdade. Cos precios que teñen. Se vos parecía loco $399, hoxe en día pues está máis que rebasado. Sí, pero creo que non está justificado, digamos. No. Como falaste ti alguna vez, en aquel momento había que desarrollar hardware, ahora non tanto. E bueno. Pues nada, Víctor, foi un placer compartir contigo este cachiño falando sobre historia dos videojuegos. O mismo dijo, meu. Para xente máis e mellor. Sí. Falamos. Chao, chao. Un saludo a todos. Adeu.